aquí xa se conseguiron unha serie de dereitos que temos que facer imposible que esos dereitos se volvan atrás. Pero eso significa que hai que pensar, que hai que loitar, e que ter en conta que todo o que non veña a través do sacrificio e a través desa reclamación de dereitos hemos perdido. Nin Núñez Feijóo, en compañía, veñen desde logo a regalar nada. O Bloque regalou outro día mochilas e camisetas, ou se repartían no aterrado do PP encheros e non sei que barbaridade non hai, e agora a noite os PSOE aí caramelos empanadas e tal. O Gallá, a Frente Popular Galega nunca caia nese disparate, pero desde logo, amigo, isto ten que ser unha tarefa de todas e de todos. Aquí nos estamos xogando o presente e o futuro de toda a xente da sociedade galega e, consecuentemente, eu creo que xa é hora de que non confiemos na palabra dos políticos e ainda que tiremos pedras contra o noso tellado, a situación é de tal gravedade que así o require. Isto non podemos deixarlo en mans de aficionados, de xente que fai política para grandes multinacionales, para a gran banca, e isto hai que poñerlle fin dunha vez por todas. Non nos poden contar películas como as ridiculeces a do 23F de Juan Carlos, como si fora un héroe, cando todo isto foi perfectamente precociñado, previamente estaba todo patado a saída que se deu o golpe de Estado, que foi ni máis ni menos que recortar muchísimo máis as libertades democráticas. E aquí, cando un traballador pretenda sair á rúa a reclamar os seus dereitos como pasou no metal, leña, non te van a deixar abrir a boca ni levantar a cabeza e, consecuentemente, todo o que non veña pola unidade, pola organización e pola noso propio esforzo, nadie, e cada un dos que estades aquí, os traballadores que estades aquí, sabe perfectamente o que un leva para casa, o que non consiga co seu traballo regalado aquí non dan nada. E na loita política vai pasar exactamente igual. Todo o que non se paga con o noso esforzo, con a nosa conciencia e con o noso traballo vai ir en detrimento dos nosos fillos e do noso futuro. Por lo tanto, adiante xa a comunidade de povo traballador e, en este caso, vos pedimos humildemente, pero vos pedimos o respaldo para a Frente Popular Galega. Adiante, gracias. Que a FPG existe como cángaro se demostra de xeito ben práctico. Pero tamén hai outro ámbito moi importante no que a existencia da FPG é incontestable. Refírome ao ámbito do pensamento e da creación, e non pensemos que son ámbitos cativos, vai che boa. O capital intelectual do noso proxecto é tan palmario e poderoso que só os que negan o pensamento poden obviar. Ese capital traballa, ven traballando desde Rosalía, desde Murguía, porque é un capital político, o capital da futura República Galega. A rematar, vai nos falar Méndez Cerrillo. Acábaselle o noso candidato.